a situación é mellor ou estable, en función dos indicadores que inspeccionemos ou auditemos. A situación hospitalaria é mellor hoxe que a 18 de marzo e a incidencia acumulada a 7 a 14 días se mantén estable, un día menos a 14 e dous días máis a 7. Estamos, polo tanto, nunha situación boa, sin dúbidas, tendente á estabilización. Cales son os puntos que creemos que están claramente a favor e algún risco que se atisba no horizonte? A favor, todos os indicadores melloraron, sin dúbida, temos menor presión hospitalaria, temos unha disminución de mortalidade, non hai ninguna dúbida. A baixada moi relevante na mortalidade. Seguimos a ser a comunidade autónoma peninsular con menos falecidos dende fai 13 meses, dende que comenzou a pandemia. Segundo dato positivo, hai un incremento pronunciado do ritmo de vacinación e agardamos que esta semana o 29% da población diana xa teña alo menos unha dose de vacina. E, a pesar de todas as incertidumes, estamos traballando coa hipótese de que no mes de xuño podamos ter inmunizados como mínimo coa primeira dose a todos os maiores de 60 anos. A Galicia leva 25 días sin registrar un só caso positivo nas residencias da terceira edad. Os maiores de 80, que son o grupo que estamos a piques de culminar as dúas dose, supuxeron na primeira onda o 18,5% total de contaxiados. Actualmente representan o 3,5%. Pero que elementos nos preocupan e queremos compartilos cos galegos a través dos medios de comunicación? En primeiro lugar, sobre as vacinas. Hai unha incertidume en relación coa entrega das doses axeitadas. Non é necesario facer fincapé nas dúbidas que xurdiron, incluso a interrupción da vacinación no caso de AstraZeneca e agora, lamentablemente, no día de onte, pola tarde, as dúbidas que xurden en relación coa vacina de Janssen. A segunda que lles comentaba é unha subida moderada, pero constante, de algúns días, de algunha porcentaxe de PCRs positivas. É certo que estamos nunha situación, como decía, moi similar ao 18 de marzo, que daquela estaba baixando, e agora, pois, hai en algunha cidade que o número de PCRs positivas sube algunhas décimas, e algunha cidade que a incidencia acumulada 7 a 14 tamén subiu. É certo que na Coruña de Ferrol baixou dunha forma intensa. Onte o Comité Clínico, seguindo o protocolo que temos pactado, coñecido, pois seguiu tomando decisións e continúan en nivel máximo de restriccións tres concellos, Carballeda de Valdeorras, Porto do Caramiñal e o Grove. Están en nivel alto 10 concellos, que representa o 2% da población galega, 55.248 habitantes. Estos 10 concellos, como saben, son Monterrei, Cortegada, Padrenda, O Barco, Rubiá, Barreiros, Carral, Boimorto, Boiro e a Illa de Arousa. Nivel medio, 18 concellos que representan o 6,2% da población, 166.000 habitantes. E os 18 son, tamén o saben, porque está publicado, o Irixo, Trabada, Meira, Pobra do Bollón, Muxía, Cambre, Ortigueira, Ribeira, Meis, Ribadumia, Sanxenxo, Souto Maior, Vilanova de Arousa, As Neves, Gondomar, Vilaboa, Marín e Meaño. O 91% da población que vive en 282 concellos galegos están no nivel medio baixo, que significa mobilidade plena, e unha porcentaxe de ocupación do 50% en interiores e do 75% en exteriores, no que a hostelería se refire, e así, en consecuencia, todos os aforos do resto de actividades culturais, deportivas, etc. No ámbito da mobilidade, de momento decidimos seguir pechando perimetralmente a comunidade autónoma polo incremento de incidencia 7 a 14 días que estamos observando en determinadas comunidades autónomas do conxunto de España. Por tanto, pensamos que é prudente, de momento, proseguir co peche perimetral autonómico, dada o incremento que se produciu en España dende o día 18 de marzo a todo agora, tanto en incidencia 7 e incidencia a 14, e especialmente en unhas comunidades que están en risco alto. Segunda decisión, continuamos coa progresiva apertura das residencias da terceira idade. O Comité Clínico acordou dúas medidas para seguir abrindo as residencias, tanto as familias como os propios residentes.
que son as seguintes. A toda agora, cada residente podía recibir tan só a visita de dúas persoas de referencia. Agora pode recibir a visita de calquera persoa, eso sí, con cita previa e de un en un nas residencias da terceira edade. Tamén abrimos o número de días no que o maior pode sair á rúa. Recordarán que antes solamente eran dúas veces por semana, cunha duración de dúas horas cada vez da saída. Agora poderá sair tres veces por semana, cunha duración de 4 horas cada unha das tres veces que poda un ausentarse da residencia, pues, para ver, para pasear, para facer calquer tipo de xestión ou ir a ver a calquera persoa. Terceira decisión no ámbito do avance. O toque de queda pasa das 22 ás 23 horas. En toda a comunidade autónoma galega, por tanto, ata as 23 horas se poderá deambular en calquer lugar do territorio da comunidade autónoma con independencia da situación concreta de ese municipio que conforma a comunidade autónoma. E, por último, a cuarta decisión se refire á apertura da hostelería. Tomamos dúas decisións en relación a este asunto. Mantemos como tope para a apertura dos bares ás 21 horas. Todos os bares galegos van a proseguir abertos ata as 21 horas e ampliamos os locais restaurantes, os locais de restauración, que podan servir ceas ata as 23 horas, considerando que hai que axustar, lóxicamente, sair do restaurante para estar as 23 horas na casa, dado que o toque de queda empeza as 23 horas efectivas.